Que o tendes. Esta palabra é un substantivo masculino. En anatomía localízase xunto ao tarso e se articula na parte superior co tibio peroné, por abaixo co calcáneo onde está apoiado e en fronte co escafoides. Igual que moitas palabras médicas, astrágalo procede do latín astragalus, igual que o grego. Usos. O astrálago emprégase sobre todo no eido sanitario e principalmente no uso anatómico. Como os dixen antes, astrálago procede dunha palabra no latín e por iso en moitos idiomas dise igual. Por exemplo, en castelán, en francés, en portugués dise astrálago. En cambio, en inglés ou esclo dise astragalus. Debido á súa constitución e forma, o astrágalo empregábase na antigua Grecia na antigüidade. Dice que o astrágalo é o precursor do actual U de seis caras ou chamado dado.